Boas días de domingo. Hoxe día 26 de febreiro e eh, como vos comentei xa uns días, íbamos ter eh informados e informadas do que está acontecendo en Escocia. Como sabedes, a sorpresiva dimisión de Nicola Sturgeon provocou pois pues, toda unha serie de eh, bueno, de preguntas, de incógnitas, de quen iba a ser o eh, próximo eh, líder do Scottish National Party e agora neste momento nos atopamos con que temos tres opcións eh, de liderado que están dando que falar, sen dúbida. Primeiro, o que é o actual ministro de Sanidade, eh, Humsa Yusaf, que é a liña continuista de, de Nicola Sturgeon, Eh, temos a Kate Forbes, que é a responsable, a ministra de Finanzas, unha muller que é falante de gaélico, unha persona que, ademais, está tendo pois, os seus problemas pois, por pensar, por falar abertamente da súa fe, da súa opción personal de fé. E temos tamén a Ash Regan, que é a persoa que máis abertamente fala de, eh, dun proceso de independencia completamente distinto do que se estaba eh, levando nestes últimos anos e que acabou nun fiasco. Eh, sen dúbida, hai moita polémica precisamente por eso, non? porque, como sempre, entre as decisións e as eleccións de candidatos, xa sabemos que hai puñaladas e hai, bueno, pues, moita toxicidade e de feito se está vendo que o establishment está movéndose para que John Yousaf sexa o candidato e a líder do Scottish National Party, para min é unha persona que non sería realmente válida como como posible candidato porque ten moitas fallas ao longo dos anos que, que sen dúbida, eh, penso que non é o adecuado, pero bueno, non, eu non teño votos, lóxicamente, no Scotties National Party. Tamén está na liña continuista, e aquí empeza... Eh, un pouco o problema del porque o goberno de Nicolás Sturgeon estaba tendo moitísimas críticas polas últimas polémicas el é eh, aspirante a manter a coalición cos verdes e a, a, aspira incluso a levar a, a suicio o goberno británico polo, pola bloqueo da lei e eh, de autoidentificación de, de sexo eh, non fala claro dunha estrategia está falando de ter unha conversación de iniciar, de facer un reseteo e demais Pero desgraciadamente a xente que o está apoyando, xente que despois vos vou falar de de como eh, Stuart McDonald ou como pois, eh, eh, Somerville e outra xente do S&P que forma parte do grupo de goberno de Nicola Sturgeon, están falando, o Alan Smith, por exemplo, están falando de unha visión de Escocia 2050, co cual a verdade é que as previsións de que teñan un referéndum pronto e de que pelexen pola independencia de Escocia pronto está claro que eso non está nos seus plans o que están buscando sen dúbida é pois máis, máis autonomía e, co, co que xa sabemos que vai acontecer nestes casos sobre todo con un estado como o británico que o que busca é a recentralización, da igual que estean os toris ou os, os laboristas no poder. Eh, o goberno autonómico, sen dúbida, vai adoecer, non vai medrar en, en competencias todo o contrario. Entón, seguir nunha línea continuista de, de, de devolución, como dicen eles, pois non vai ser realmente algo que poda aportar a Escocia un, un futuro eh, prometedor. Eh, Kate Forbes eh, fala de reseteo, esta é a ministra de finanza. Aquí fixéronlle pois, un pouco unha trampa, non? e aquí está a toxicidade da, da campaña mediática en contra dela. É unha persona moi... Eh, seria moi moi estricta, eu eh, a teño seguido moito no Parlamento Escocés me parece que é unha persoa super preparada para a idade que ten é unha persoa eh, que quera as cousas claras eh, que ten claro ademais que mm, di que o, o marido de, de Nicole Sturgeon que está nun conflito de intereses que debería deixar ou abandonar a, o cargo de xefe executivo do Scottish National Party porque non é de recibo que estea ela a cargo da votación das eleccións dos candidatos. Eh, ela fixo, eh, pois nada, ela é dunha da iglesia eh protestante, unha iglesia protestante escocesa e ela fixo unha mención das súas preferencias eh ou religiosas e a puxeron a caldo. Ela o que quixo explicar, pero non, non foi recibido así, porque ademais manipularon moito o que ela dixo, que unha cuestión eran os temas civiles e outra cuestión eran os temas de... Eh, religión personal, ó, de elección personal, da, da creencia personal, pero que evidentemente ela vivía a súa vida personal como, como creía, pero respetaba que outros tiveran outras visións da, da, bueno, pues, dos dereitos civiles non? e da, e da, e da súa, eh, das súas prácticas religiosas. É moi curioso que se creara todo isto porque en medio desta polémica estaba a postura dela co tema do matrimonio gay. Ela vai respetar evidentemente a, os dereitos dos, das, dos gays e lesbianas, Ela non está pola labor de enfrentarse de novo co goberno británico na, en tribunales, dice que hai que revisar esa situación que se xenerou de confrontación co goberno británico con respecto á lei de identificación de sexo. Eh, pero, bueno, o que estaba plantexando con respecto á súa creencia é o mesmo que pensan musulmanes, xudíos, eh, católicos e demais, o sea que eu non entendo moi ben, é unha cousa que se me escapa no ámbito eh escoces que non entendo moi ben porque se montan estas eh paranoias sectarias entre as relixións e unha terceira eh, unha terceira candidata é a Srigan que sen dúbida que di que hai que facer un reseteo total que Peter Marrell, o marido de Nicola Sturgeon ten que dimitir ten que eh, salir do Scottish National Party é unha persoa que claramente dice que tampouco hai que ir a tribunales contra o goberno británico que hai que revisar esas esa lei que estaba mal, que estaba xenerando moitísimo conflito, que estaba mal feita, que estaba mal consensuada, e que hai que facer un borrón e cuenta nova para integrar a todo o movimento, e se fala de convocar unha convención nacional escocesa, e, bueno, pois canto antes, dende o primeiro día, e dende o primeiro día, volver outra vez esa urxencia de independencia e dese de proceso de de, de decisión dos escoceses volver a democracia o partido porque é necesario que o S&P recupere ese, esa a democracia interna porque ahora vamos a outra parte eh, está adoecendo dende hai anos. Eu vos teño comentado que hai un montón de problemas de fondo dentro do Scottish National Party, un deles precisamente é eh, eh, a opacidade nas finanzas. A figura de Peter Marell, o marido de Nicola Sturgeon, estaba xa no foco. Había moitísimas críticas, xa ven habendo moitas críticas dende hai moito tempo. Algúnha xente suxire que Peter Marell está detrás de toda esa persecución que se fixo a Alex Salmon. Eh, hai eh, moitas moitos rumores que evidentemente eu non vou entrar neles, pero é unha persona pois, que ten moitas sombras e agora mesmo acaba de salir hoxe mesmo acaba de salir pois unha noticia que compartín na, no mundo de Pilar e sobre que hai unha investigación policial aberta que por fin despois de tempo, despois de 19 denuncias, é sobre uns fondos 600.000 libras de unha, de un mecenado que se fixo unha recadación que se fixo especificamente para unha campaña de independencia e esos fondos nunca se utilizaron, pero non se sabe onde están e á vez nas contas do Scottish National Party hai unha entrada de máis de 107.000 libras que, no, que en principio supostamente eran anónimas, pero ao parecer foi o propio Peter Marell o que as prestou ao seu partido. E, eh, xa hai un tempo a, o comité, eh, os responsables de finanzas do partido, unha vez tuvo unha renovación, solicitaron en, eh, ter acceso a todas as contas para facer o seu traballo, facer unha auditoría, e selle foi negado, co cual dimitiron en bloque. Eh, esto foi denunciado por xente que quería saber dónde estaban eses cartos. Eh, a policía por fin empeza a abrir esa investigación e empezaron a eh, entrevistar non solo os responsables de tesorería que dimitiron en bloque, senón tamén a outras figuras do Scottish National Party dase a circunstancia de que nese ese momento que eles dimiten a responsable maior das finanzas pasa a ser por defecto Nicole Sturgeon e aí é cando Peter Morel entra e entrega eses 107.000 eh, libras aparentemente non entonces a responsable era Nicolas Sturgeon en ese momento non se, se entende co cual eh, moitos suxiren que eh, detrás da dimisión de Nicolás Tollón está esta investigación eh, sobre esas finanzas opacas e se está facendo e se está levando a cabo pois, pues, entrevistas e, e, interrogatorios a, a xente importante do Scottish National Party. Onde están eses cartos? Non se sabe iremos vendo a medida que vai avanzando a, a, a investigación o que é moi curioso é que o xefe de policía eh, da policía escocesa dimitiu aí nada tamén, aí dous días dimi, presentou a dimisión, dixo que abandonaba o cargo en, en verán e este home foi o encargado tamén De investigar a 400 persoas De interrogar a 400 persoas Cando foi o caso de Alex Salmon Co cual aquí hai moita, moita chicha Hai moitas sospeitas Hai moita, moitas dúbidas Sobre como vai evolucionar isto Pero claramente é, é, sen dúbida, un escándalo E cando hai sombras de corrupción Un partido que hai que facer É abrir a ventana e limpar o espacio que non pode ser enrocarse, porque xa sabemos o que pasa cando as finanzas dos partidos están eh baixo a sombra da corrupción. E, o máis eh preocupante é que eh normalmente cando hai unha investigación policial e, e eu recordo ao longo dos anos que había denuncias e, e investigacións policiais abertas sobre membros ou deputados do Scottish National Party, eses membros abandonaban o partido e deixaban a militancia precisamente para non castigar e para non ensuciar o nome do partido. O que está facendo Peter Marrell é inconcebible, porque se si hai unha, entre, unha investigación policial aberta, o lógico é que abandonara o posto e que non se enrocara sendo nada menos a persona que ten que contar os votos neste eh nesta eleccións a candidato do Scottish National Party. Eh, como vedes é todo moi moi tóxico e moi feo todo o tema, eh non só iso, tamén están eh moita xente esperando o que o que vai pasar cos eh cos emails hackeados a Stuart McDonald, eu onte sorpresivamente eh decateime de que Stuart McDonald me ten bloqueada, eh, inaudito que un deputado me bloquee, pero bueno, a ver. A mellor dixen algo impropio, eu penso que sou suelo ser bastante educada. O que si sí compartín foi un vídeo eh él explicando que el eh lle encantaría promover esa idea de Escocia 2050, e ¿no? que el non era, bueno, eh el explicaba cual era a súa postura con respecto a ese eh esas eleccións plebiscitarias que eran a primeira estrategia que Nicolás Toujan dixo defender, non? Non no sei, o caso é que é moi extraño todo, este home teme bloqueado en Twitter eh, hai moitas sospeitas sobre el de que é unha das persoas que ademais estaba, non sei se, se recordades o escándalo de eh, de como era Creative Initiative for Social like unha cosa así, eh? que era unha, un grupo de xente que se dedicaba a eh, publicar artigos e a sinalar a xente por prorrusos, non? E hai sospitas de que este home está no meollo deste problema. Entón, eh, moita xente está esperando que se publiquen eses eh, e-mails hackeados. Craig Murray está co seus abogados revisando eh, que é o que ten, que é o que pode publicar e que é o que non pode publicar eh, que sexa de interese público. E a partir desaí, pois pues vamos a ver, pero hai varias figuras do Scottish National Party que van ter que dar moitas explicacións. Que futuro lleveixo eu o Scottish National Party? A única esperanza que lle quedo ao Scottish National Party é realmente seleccionar un líder ou unha líder que limpe todas estas sombras de corrupción, todas estas sombras de, de intervención externa que hai dentro do Scottish National Party e que poda facer de novo pues, un borrón e cuenta nova para, para poder buscar a unidade con outras organizacións e poder redirixir e retomar un pouco ese, esa atmósfera esa, ese espírito eh, inspirador que tiña o Scottish National Party. De momento, isto é o que hai, de momento vamos ver eh, como, se, como evoluciona a campaña de, de selección de novo líder do Scottish National Party, pero desde logo hai augas moi, moi turbias eh, e desgraciadamente o que paga o pato destas augas turbias son muitísimos miles de de proindependentistas que están vendo como a súa esperanza, o seu maior eh, pilar para a defensa da, da independencia de Escocia está caendo pois pues, eh, en en nunha situación desastrosa. Isto só vai a axudar o Partido Laborista a, nas próximas eleccións generales a que pois, moitos dos eh, candidatos, moitos dos diputados do SMP perdan o seu escano e vamos ver tamén nas eleccións en, en, no Parlamento Escoces e vamos ver se si o SMP se dá recuperado, se dan limpado a casa e dan resolto ese desorde que hai e vamos ver se si, si poden recuperar e poden restablecer un pouco a orden e redefinir a súa estrategia conxuntamente con outros grupos Nada máis por ahora esto é o que hai falando das eleccións do Scottish National Party eh, en canto teña máis información vou la dando, pero isto é O panorama e non pinta ben. Deña. Pasade moi bo domingo e disfrutade moito. Talogo